¿no? Sí. Vistes que caeu a muralla de Lugo? A chavalada, me cago en la van. Tanto choveu, tanto choveu, tanto choveu. Bueno, sabedes que agora o tempo está rarísimo. O sábado non choveu, está a cousa rarísima. Pero choveu tanto estes días que en Lugo foi alá a muralla, un cacho da muralla, 2000 anos. Ten a muralla de Lugo, aguantou invasións bárbaras de todo, pero non aguantou o inverno de Galicia, non deu aguantado isto. Fixeron aos romanos, pero vai quedar igual que fixeron os romanos, porque dis que van reformar os chavales da escuela taller, pero vai quedar igual. Estás vendo aí ese titular del Progreso que pon: a chuvia non atrasa as obras da muralla. No, a chuvia non, son eses tres mangantes que están... Pero mira eses tres... Bueno, ahora sí, hai que buscar a quen é o culpable, a quen se lle bota a culpa, quen é o responsable, porque tampouco pode ser todo culpa do ministro de Transporte, será de outra xente. Vamos buscar o culpable de por que caeu a muralla de Lugo e a quen lle toca reformarla no seguinte sketch con Eva Iglesias. Así como cho digo, Maruja, sí. Bueno, un día dos enamorados espectacular. Primeiro un paseo en Calesa. Despois cenamos ali nun restaurante deses que teñen manteles de tela. Sí. Coita, e vai el e saca un anillo de un diamante tan grande como unha pataca de Coristanco. Sí. Escoita. E que a mesma chegamos á casa e pim, pam, pum, na encimera. Da igual que este o mármol frío, a que lle importa iso, sí. E despois contra o cabeceiro da cama. Blim, blum, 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 contra a parede. Bueno, eu non. Estouche falando da novela turca que estou vendo. Sí. O meu home ni un triste regalo me trouxo. Que vai traer o meu home? Mira, o meu home ten menos detalles que un Seat Panda, xa xo digo. Deixo-che, Maruja, que deben de andar aí os do Entroido. Venga. Paco, pontome ao lado que non estuveche no ensayo, non sabes non anda hai que poñerse. Moi buenas, que tal? Caretas tan feas, Non me gustan nada. Que tal, como está? Somos do Concello de Lugo, de Patrimonio, do tema da muralla. Moi ben. Dígame. Que? Da muralla de Lugo, sabe o que pasou ca muralla de Lugo, non? Dase cuenta do que pasou. Si se dá cuenta do que pasou ca muralla de Lugo. Como é que fan estes? Perdone que acabo de comer, acabo de merendar ahora e non estou ainda moi católico. Ponte aquí, Paco. Como din estes de callejeros? Non son os de callejeros. A quién non le va a gustar ver una muralla romana del siglo III? Aí estamos. Xa se enteraría de que pasou, non? De que caeu a muralla, non? Caeu un cacho. Sí. Caeu un cacho, sí, señor. Ainda menos mal que non lle caeu a ningún vello en riba, verdad? Sí, non houbo daños personales, pero bueno, houbo daños ao patrimonio. Moi ben. Quedamos con un cacho da muralla e estamos buscando os responsables. O culpable. De quen foi a culpa? Non? E de quen vai ser a culpa? Igual é que choveu, igual a culpa é da chuvia de que choveu, Vayanlle poñer ustedes unha reclamación a la Virgen de la Cueva. Señora, non é normal.
Señora, non é normal que caia unha muralla que ten 2000 anos, unha muralla que aguantou invasións bárbaras e que caia por 4 gotas de chuvia. Non é normal. Pois a mí non me veña a dicir, a que me van dicir a mí? Vai a usted dicirlo a Julio César. Díjalle, pregúntalle a él e de paso pregúntalle como se fai unha ensalada César tamén. Precisamente de eso lle queríamos falar. De que? No Concello estivemos traballando e mirando e atopamos o romano que fixo a muralla. O arquitecto. O arquitecto romano que fixo a muralla de Lugo. Chamábase Máximo Merulio. Máximo Merulio. E onde irá ele? Hai 2000 anos. Me cago en la vía. Vai onde Iker Jiménez a ver se che pon en contacto con el cunha desas calcomanías. Unha? Unha calcomanía desas. Psicofonía, señora. Bueno, eso. Calcomanías son os de pejar aquí. Pero no Concello fixemos un tira-tira. Tira-tira? Tira-tira. Sí, técnicamente é un nome administrativo e vas tira, vas para atrás, tira. Fomos lle dando para atrás e desde fora non se nota, Desde fora non se nota, pero no Concello traballase moito, Tes razón. Ah. Desde fora non se nota. E fixemos o tira, estivemos traballando moi duro, tivemos que facer hasta a chave digital, que eso, cuidado para facer eso, e chegamos, ao final, atopamos o descendiente de Máximo Merulio. Máximo Merulio tuvo un fillo, Maximiliano. Máximo tuvo a Maximiliano. Maximiliano tuvo outro fillo, Mínimo Merulio. Sente. E despois de Mínimo tuvo outro fillo, que era menos desto nada, Merulio. Vale, foi Máximo Merulio. Maximiliano Merulio, Mínimo Merulio, menos desto nada, Merulio. Fomos tira. E chegamos a que o único descendiente vivo de Máximo Merulio é o seu marido Massimino. Massimino López González. É o meu home. Aí está. Pois é descendiente directo de Máximo Merulio, de Maximiliano, Massimino, de Mínimo e de menos desto nada, Merulio. Está aquí. O meu marido Sí. é descendiente do que fixo a muralla. Sí, está aquí. Entón, o seu marido Massimino, Massimino. O seu marido Massimino sería o tatara. Sería o tatara. Familiar de Máximo Merulio. Vale. A ver, eu, de verdad... É este de aquí. Perdone usted, pero pasaron 2000 anos. 2000 anos. Como poden estar ustedes tan seguros de que o meu home é descendiente de Máximo ese? Porque nos saleu un dato aquí que é a clave. No tira. O seu Massimino, que comida é que máis lle gusta? Calamares a la romana. Caímos da burra. Entonces, según a lei, son vostedes os responsables de arreglar a muralla. A ver, para un momento. Que culpa temos nós das desgracias que fixeran os nosos antecedentes? Ninguna, que somos nós, os pantojas, somos nós.
Porque o pon aquí, según a lei romana, a responsabilidade civil subsidiario é do seu autor ou, no seu defecto, dos seus descendientes. Pono no segundo artículo da lei romana, pon. Primeiro artículo da lei romana. O romano non anda con hostias. Segundo artículo. Pague el descendiente directo que esté vivo en el momento de la derrota o de la derrama. Ten que arreglar a muralla ao meu home. Pois teñen a clara de carallo. Hombre, teñen a... Xa te dixo eu. Ten que arreglar a muralla, seu home. Pois esperen sentados. Hai 2 meses que lle dixen que arreglara a cisterna do váter e ainda non arreglou. Si no se procediese o procediere, estoy leyendo en latín, a la restitución de las piedras caídas en el momento, se expondría a una pena de crucifixión. Pois se o meu home ten que pasar pola cruz, pasa. Pero a muralla non xa arregla, que cho digo eu. No. Pena de crucifixión, el susodicho y su señora e familiares. Mírate por donde, que igual sí que se arregla a muralla. A ver, que hai que facer? Hai que poñela tal cual estaba a muralla. Igual que estaba, pois hai que poñela. Tal cual, pero iso é imposible. Como se vai poñer tal cual estaba? Non vai ser fácil porque os romanos non eran tan listos, porque en vez de poñerlle números ás pedras, poñeronlle palitos e uves. Entonces agora non saben onde estaban as pedras. Pero é patrimonio da humanidade. A muralla ten que quedar exactamente igual que estaba. Me cago en la vida. E por que non chaman ustedes ao programa este da Galleja? Como é? Galicia Bonita. Chamámolos, pero querían recebar con cemento. No. Entonces, señora, é a súa obriga como descendientes de Máximo Merulio restablecer a Pero estou muralla. pensando en unha cousa. Se nós somos os descendientes del, non? De Máximo Merulio. Se nós heredamos Sí. a A responsabilidade da muralla. a obliga en todo isto de arranxar a muralla, Sí. dixo eu que o Máximo Merulio. Máximo Merulio ese algo cobraría por facer a muralla. Naquel tempo non se lle pagaba con cartos. Ah, non? No. E con que se lle pagaba? Cando acabou a muralla, a Máximo Merulio regaláronlle a mitad da provincia de Lugo, de Villalba para arriba, e a vila de Sanxenxo. Que bao. Pero daquela non existía Sanxenxo. Hai 2000 anos. Xa estaban os pisos a 1500 a Que quincena. bao. A primeira quincena de agosto xa estaba a 1500 euros a quincena. Plaza de garaxe, 2 habitacións. Planta baixa. Primeira noticia. Non sabía eu. Pero onde quere chegar usted, señora? A onde quere chegar usted? Home, eu quero chegar que si, como descendientes, Sí. nós temos que arreglar a muralla, Sí. nós tamén teremos que levar as cousas boas dos Massimiano... Sí. Como é? Merulio. Máximo Merulio. Merulio. Sí. Non? Xa. Entonces, Bueno, eso non está tan claro, señora. Como non Eso está tan ao ser de outras épocas, eso non... nós somos descendientes directos de Máximo. De Máximo. Merulio. Sí. Bueno, pues entonces, nós, eu e máis o meu marido, ahora mesmo somos os dueños de Sanxenxo. Ostras. Non solo de Sanxenxo, El levou Sanxenxo e a mitad da provincia de Lugo. No, eso queda usted con ela. No, eso... Mitad de lujo no, pero... ¡Máximo! ¡Máximo! No, está Maximino. Ah. Este Maximino. Este é Maximino. Cariño, fai as maletas que nos vamos vivir a Sanjenjo.
non me lo lío.